E agora imos cunha historia que nos chamou moitísimo a atención, que vimos na prensa, pero non saíamos un pouco do noso asombro. Cóntolles. Este é o caso dun home que vai a Santo André de Teixido, que falece na capela de Santo André de Teixido e que o cura decide continuar ca misa a pesar de que coñecía perfectamente de que o home estaba falecido. Ben, para contarnos esta historia está hoxe connosco a súa filla, a filla de Severino Busto, o falecido, Manuela Busto. Moi bons días, que tal? Ben. Veciña de Negreira, da aldea de Landeira, para sermos máis exactos, pero contenos, isto aconteceu hai 10 días, que foi exactamente o que sucedeu? Estábamos falando, sentados ali no banco, arrimada á parede, porque polo medio da iglesia non había bancos, e caíume no chan. Ajá. O seu pai faleceu nese preciso instante. E logo, nin á salida do coche, nin fora da iglesia, nin ali. Ajá. Antes de empezar a misa. Ajá. Vostede fora co seu irmán e máis co seu pai a facer unha excursión. E nin diso hai. Ou como mal me encontro, nada. Non dixeran que se encontrara Foi máis. fulminante logo. Foi fulminante, foi increíble. E dali ao final do oficio religioso, o cura non pronunciou unha sola palabra fora do portouse oficio? moi ben, O cura e a xente toda, pero sobre todo o cura excelente. Pero chámanos moito a atención. Claro, o feito de que ia celebrarse unha misa e o cura di que a misa continúa. Pero como se produce ese momento? O cura chega a preguntar nalgún momento si queren que se faga esa misa ou non? Eu se me preguntou non me acordo, non creo. Claro. É que depois enchiuse a iglesia de Santo Elfiso moi ben de a misa. Sí? Sí, unha opinión miña da miña familia toda, sí. Que foi o mellor que puido pasar? Sí, no, que dixera a misa que estivo ben. Claro, claro. Unha vez que se produciu a tráxica noticia de que o seu pai perdera a vida, que foi o mellor, pensa vostede? Sí. Ajá. Ele depois estaba morto, hombre. Xa. Canto tempo tardou a ambulancia en recoller o cadáver? Tardou moito tempo? Na ambulancia veu ali, aportáronse moi ben tamén e acompañaron bastante tempo. E dos guardias que viñeron tamén. Pero tardou pouco, A ambulancia tardou pouco. E a funeraria tardou máis porque tivo que vir desde Fontecada, dunha aldea de cerca, de onde a nós. Ajá. É lonxe, é moi lonxe. Claro. Eu pensei que non era tan lonxe. Claro, claro. No, o que pasa é que sí que nos chama a atención o feito de que, claro, haxa outras persoas, outros fregueses que estean ali na misa, home, é unha situación un pouco extraña, non? Claro, Manuel, a xente que facía, axudou na vostede ou quedaba atendendo a misa? Increíble, home, en primeiro axudounos a nós, e se juntaban dicindo a misa, o cura, viñan onde nós tamén. Eu non sei cantas máis me dirían, ten paciencia, non sei cantas me dirían, porque naquele momento, pero portáronse moi ben, o cura, increíble, Sí, sí. O cura non quixo falar, Roxe. Fomos ali a Santo André a preguntar, e non, di que é un tema do que non se quere pronunciar, Vale. pero vaya, vostedes non teñen ninguna obxección. Ai, Dios mío, se vira que ben nos tratou, Sí. non tivo máis que nos ofrecer. E dixo que morrer ali hasta que viñera a funeraria, que quedaba ali, que Dios que o levara ali, quedaba ali. Home, tampouco... Non, onde iban levar, tamén. Pero, en fin, seu pai non se sentiu mal en ningún momento durante o viaxe de Negreira ata Santo André. Desde Santa Comba, nós salimos de Santa Comba. É unha longa viaxe de todos os xeitos desde Santa Comba. Non se sentiu mal en ningún momento. E ao final produciuse todo isto. Manuela, É increíble. xa. As nosas condolencias. Gracias Por estar connosco. Vostede entende que nos chama a atención o feito Sí, de hombre, sí. que, claro, de que continuase as cousas como... Bueno, como se non sucedese nada, non? Tiña que continuar ca xente que veu, que foi moita xente á misa, había querer oír a misa. Moi ben, Manuela, graciñas. Ánimo. E moi bons días, as nosas Moitas condolencias. gracias. Ben,